Estivemos na Serra de Agroba, en Pontevedra, participando nunha movilización en contra dos proxectos eólicos que fan perigar o patrimonio natural e o desarrollo rural desta zona. En total, 6 parques eólicos que distribuirían 44 aerogeneradores afectando os concellos de Baiona, de Oia, Tomiño e o Rosal. Un despropósito que se fundamenta nun modelo oligopólico que pon en mans duns poucos, de grandes multinacionais, a xestión dun ben esencial como é a enerxía. A transición enerxética é algo indiscutible, pero é imprescindible que, ademais de verde, se asusta para a comunidade xerando riqueza nos territorios onde se asenta. A Serra de Agroba é outro exemplo da situación alarmante que se está a ver en Galicia, onde hai unha grande cantidade de parques eólicos en trámite que van a atentar contra o noso medio ambiente. Dende Unidas Podemos e dende Galicia en Común apostamos por outro modelo que favoreza o autoconsumo, a distribución e o desarrollo territorial. Por iso, a nova Lei de Cambio Climático, aprobada polo Goberno de Coalición, defende unha transición enerxética xusta e respetuosa co territorio e coas comunidades onde se asenta. Seguimos camiñando por Galicia.